Imos traballar con imaxes en Word. Para insertar unha imaxe no texto podemos utilizar na pestaña insertar, na cinta de opcións de insertar, podemos optar por unha imaxe que teñamos guardado no ordenador ou ben unha imaxe prediseñada por Word. A imaxe se insertará onde teñamos situado o cursor. Por exemplo, sitúo aquí o cursor e dou a imaxes prediseñadas. Para buscar unha imaxe tecleo unha palabra chave, neste caso teño ordenador, dei a buscar e me aparecen neste panel as imaxes que ten na súa biblioteca Office relacionadas coa palabra ordenador. Escollo, por exemplo, esta e fago doble clic. Vaise a insertar donde teño o cursor situado no texto. Bien, podemos manipular as imaxes sempre que a teñamos seleccionada. Por defecto nos vai aparecer seleccionada, unha imaxe que está seleccionada cando nos aparecen estes puntos de manipulación rodeando a imaxe. Se non a temos seleccionada, o único que temos que facer para seleccionala é clicar sobre ela. Unha vez seleccionada, podemos modificar o seu tamaño picando e arrastrando sobre eses puntos. Podemos xirala con este punto verde que temos aquí arriba, picamos e arrastramos. Podemos modificar o seu aspecto con todas estas opcións que temos aquí na parte esquerda da cinta de opcións e herramientas de imagen. Recordade que sempre temos que ter seleccionada a imaxe para que nos aparezcan estas opcións. Aquí hai distintas posibilidades de cambiar os brillos da imaxe ou ben a cor, ou hai unha serie de estilos. Tedes aquí distintas posibilidades e distintas opcións de cambio de formato. Pero quizáis o máis importante sea o axuste de texto. O axuste de texto. Por defecto, cando unha imaxe se inserta, nos aparece coa opción de axuste de texto en línea co texto. Iso significa que a imaxe é como un carácter máis. É como unha letra máis, un pouco máis grande, e ocupa unha posición como unha letra, e podemos movela como unha letra ou como unha palabra calquera. Pica sobre ela e arrastrando vamos a insertala en outro lugar do texto. Bien, quizáis non sexa a forma máis cómoda de ter o axuste da imaxe con respecto ao texto. Son máis apropiadas outras formas. Vamos a comprobalas. En axuste de texto temos cuadrado, sabedes o efecto que produce o texto. Cando escollemos a opción cuadrado, o texto se distribúe ao redor da imaxe formando un cadrado. Estreito, pois tamén o texto rodea a imaxe, pero adecuándose á forma da imaxe. Transparente, bueno, a opción transparente é moi parecida ás outras, pero podemos comprobalo aquí. O texto entra no recuadro da imaxe. En cuadrado, nunca o texto entraría nesta zona da imaxe, do recuadro de selección da imaxe. Arriba e abajo, o texto se sitúa por enriba e por debaixo, nunca polos lados da imaxe. Detrás do texto, a imaxe está por detrás do texto. Se esta imaxe fose un pouquinho máis difuminada, leríamos perfectamente o texto e poderíamos utilizar a imaxe como unha marca de agua. Unha marca de agua é unha imaxe que está por detrás do texto. E diante do texto, pois, a imaxe está sobre o texto. O problema desto é que non podemos ler o que hai detrás. Utilizaremos a opción de diante do texto cando queramos colocar a imaxe en algún lugar da pantalla onde non haxa texto. Por exemplo, vou dar diante do texto e a situala na esquina superior. Aí non molesta a lectura do texto. Bueno, cando temos a imaxe con algún destes axustes,
diferente en línea co texto, cuadrado, por exemplo, resulta máis fácil incluso desplazala. Simplemente picamos e a colocamos no lugar do texto onde queiramos. O texto sempre se vai a asustar conforme a opción que acabamos de escoller. Outra posibilidade que nos brindan as imaxes é recortala. É dicir, é unha opción diferente la máis grande e máis pequena, non? Facela máis grande e pequena. Recortala é quitarlle partes que non nos interesan da imaxe. Temos aquí a opción de recortar, picamos na opción de recortar, e en estas líneas máis oscuras que rodean a imaxe, picamos e arrastramos e vemos como nos vamos deshacendo de partes que consideramos sobrantes da imaxe. Se nos pasamos no recorte, cometemos un erro, nos pasamos, recortamos máis da conta, non hai problema, podemos volver para atrás picando na marca de recorte e arrastrando en sentido contrario. De acordo? Picamos na marca de recorte e arrastramos para recortar ou arrastramos en sentido contrario para reconstruir a imaxe. Ben, isto é todo con respecto ás imaxes prediseñadas. Para insertar imaxes desde arquivo, pues procedemos da mesma maneira, pero agora escollemos aquí en imaxe no cadro que se nos abre, na venta que se nos abre, pues escolleríamos, buscaríamos a imaxe pues, donde a tiñamos almacenada no escritorio, en mis documentos, en mi PC. Neste caso está dentro de mis documentos en mis imágenes, pues o logo do instituto. Facemos doble clic sobre ela e se inserta a imaxe e traballamos con ela exactamente igual que fixemos coa imaxe prediseñada. Damos axuste de texto, cuadrado, podeba mover, modificar o tamaño, volteala, etc. Ben, isto é todo con respecto ás imaxes.